Ola, eu son Valeria e hoxe vouvos facer un resumen deste libro, Iridium, de Francisco Castro. Esta é a historia dunha nena chamada Iris que ten hipermetropía e sube fotos ás súas redes, por iso ten moitos seguidores. Un día, por desgracia, na volta á casa sofre un accidente e como a ambulancia tardou tanto, ela quedou con graves problemas. O que sofriu foi danos cerebrais. Agora tería que volver a aprender a comer, a falar e a andar. Chegou o día ao que voltaba á escola despois de moito tempo en coma. Tamén era o día que volvía Mario, un rapaz ao que expulsaron por traficar con drogas no colexio. Para celebrar a súa benvida, cando terminou o curso, Ruth, a súa mellor amiga, decidiu que era ben facer unha festa, na que irían todos convidados. Mario non recibiu a invitación, mais despois Iris foi quen lla entregou. O día da festa todo ía ben, ata que... Agora vouvos a falar de Francisco Castro. Francisco Castro naceu en Vigo, no 1966. Durante 18 anos foi profesor de filosofía, ao tempo que escribía libros. Logo converteuse en editor, mentres seguía escribindo libros. E agora é o director xeral da editorial Galaxia e segue escribindo libros. É autor dunha ampla obra traducida a distintos idiomas e moi premiada. A miña opinión sobre este libro é que é moi fácil de ler e moi interesante. Tamén é cortiño. É moi entretido. Se vos gustou este pequeno resumen, lédeo. Adeus.